O agosto é unha data de tránsito, non? É moito máis que unha festa gastronómica, é moito máis que un momento no que saímos a comer castañas. É un momento de tránsito, o tempo de magosto sería un tempo máis que un día, máis que unha data. Está vencellado ao tempo de defuntos tamén, que é ese momento no que o agro deixa de producir alimentos, o sea, a natureza morre, por así dicirlo, e non volve a renacer até un pouco máis adiante, un mes máis adiante, ou un mes e medio máis adiante, co nacemento da luz, coa festa solsticial do Nadal que coñecemos aquí. Para os ourensáns o magosto é máis que unha festa, é un tempo de encontro, un ritual ancestral e un símbolo de identidade. Algo moi especial, sobre todo do Ourense, celebrámolo moito. Lume, chorizos, pasalo moi ben, a verdade, era unha festa moi divertida. Incluso a choiva non importaba, porque cando eres adolescente dá igual todo. Si ademais lle engadimos que o magosto se celebra en Ourense o día do patrón, que é San Martiño, non? San Martiño de Tours, razón doble para que o magosto, que é ademais festivo local, que é unha festa na que todos lembramos de nenos como saímos ao monte con nosos amigos, coas nosas amigas, a esas primeiras saídas, non? Cando empezamos a medrar, pois é fácil entender que o magosto sexa unha festa que vai incardinada dentro, por baixo da nosa pel, pero moi na superficie. O arraigamento do magosto en Ourense mantense dende a época precristiá e, ademais das castañas e o viño, o lume ten tamén o seu protagonismo. O lume é un elemento purificador que está en todo o ciclo festivo, pero hai máis cousas, hai o de non apagar o lume, deixar as brasas para que se acheguen as ánimas dos nosos defuntos a quentar esa noite, deixar algo de comida enriba da mesa tamén para que esas ánimas volvan. Hai outra que ten que ver con salvar as ánimas dos purgatorios, hai dúas distintas que eu coñeza, non sei se haberá máis, unha que cada castaña que estoura nese lume, por eso sempre deixamos algunha castaña sin pinchar, non? Sin picar. Cada castaña que estoura é unha ánima que salvamos do purgatorio, ou outro xeito que é os colares de zonchos, non sei se conocedes, son uns colares que se fan insertando nun fío unha ristra de castañas cocidas, e cada castaña cocida, cada zoncho, logo, que comemos é unha ánima que se salva do purgatorio. No monte, na casa, nas asociacións de veciños, a maioría da xente segue a celebrar o magosto. Tamén o Concello de Ourense organiza cada 11 de novembro un magosto popular. Vou facer o que ofrece o Concello coas miñas nenas. Eso é o meu plan, que xa vin que o día 11 na Praza Maior. Celebrámolo na casa, collemos as castañas, comemos o chourizo, o pan, o sea, todo. Facemos churrasco. Pois moita xente con viño e castañas e chourizo. Cando eran os nenos pequenos celebrábamolo, pois íbamos ao monte e celebrábamolo con nenos. Agora xa vamos maiores e facemos unhas castañiñas na casa pouco máis. Lo seguimos celebrando porque, bueno, se hacen fiestas aquí en la Plaza Mayor y así, pero cuando más me gustaba celebrarlo era cuando nos juntábamos todos, hacíamos todos la queimada, comíamos un montón, bueno, aparte lo hacíamos de noche y eso, la queimada de noche se ve mucho más bonita y es lo que más me gustaba, yo creo. Unha xuntanza interxeracional que se mantén viva ao longo do tempo e desde 2008 é festa de interese turístico de Galicia. Ourense ten non só o magosto, sino Ourense é o único espazo urbano galego que conserva o ciclo festivo tradicional íntegro, non? Se acaso San Xoán é a data máis frouxa, unha festa, unha celebración máis ligada ao litoral, non? O entroido, fixaivos, cando falamos de entroido, ao final, de espazos urbanos en Galicia, onde vimos? A Ourense. Falamos de magosto e vimos a Ourense. Se falamos de maios, é onde vimos? A Ourense. Ourense é algo que os etnógrafos ao mellor deberan de dedicar un pouco máis, ou ao mellor xa o dedicaron, máis de tempo a pescudar, pero é como se estuvera mantendo ese ADN cultural, esa identidade galega, e fora a cidade que se encarga un pouco de cuidar dela. Son festas que falan dos ourensáns, que falan de cada un de nós.